Bos días, lectoras e lectores atlánticos. Hoxe estamos con Gabri Reigosa, o vocalista e guitarrista de Daqui da Ría. Moitísimas gracias por vir. Grazas a vos. A banda está presentando o novo single, a primeira estrella que saia, e a verdade é que é unha canción cunha historia formosa detrás. Sí, xe levo días dicindo que foi a canción máis difícil da miña vida, de escribir da miña vida, porque escribir ao nacemento non, pero a vida dunha filla, dun fillo, non, pois é algo moi complicado, máis neste caso a miña única filla. E, bueno, pensei en escribirlle esta canción así como naceu, porque a explosión de amor e de sentimentos que había dentro de min era moi grande, pero, bueno, vai cumplir 8 anos e agora, por fin, puiden sacala porque foi un proceso largo a elección de cada palabra, ¿no? E de cada frase que queres poñer nunha canción tan importante. Claro, en 8 anos son moitos pasos que dá o rapaz a crecer, non? Dende a primeira vez que dice papá, non? Ou cando comezas a falar, a facer as preguntas. Non sei de que momentos extraes, de que vivencias extraes para a canción. A ver, primeiro quería escribir sobre ese amor, porque a nena pois non falaba nin me entendía, non? Con palabras. Que pasa? Que non fun quen. Entón foi pasando o tempo e finalmente xa lle estou falando unha personiña coa que teño unha relación evidentemente moi estreita e moi bonita, pero que xa si entende. Creo que foi aí cando puiden escribir, que antes non. Entón, é a partir de que ela ten uso de razón e conciencia cando xa podo escribirlle unha persona e entón xa falo de máis que de min, das miñas vivencias e de como transmitirllas a ela tentando darlle un consello. Ao final, eu só teño 34 anos máis que a ela, non é moito. Claro. Pude escutar ela a canción? Sí, claro, ela foi parte activa. Sara leva dende moi pequeniña relacionada coa música, nunca lle custou nada, gustaballe moito verme traballar e acabou subindo ao escenario con 2 anos, a primeira vez, e dende aí sempre que pode ela sube, non? Entón eu a implico nas miñas cancións, implico en outras cancións que fixen, como non a vou implicar nesta. E si, ela foi, de feito, pois, a decisión de facer unha canción así dun estilo máis tranquilo do que habitualmente é daqui da Ría, non a tomamos nos sós, senón que nos pensábamos que nos gustaba, que estaba ben, pero ata que Sara dixo que lle encantaba, non houve luz verde. Non acabamos de decidirlo. Finalmente Sara encantoulle, cantaba o estribillo con nós, tiña na cabeza en casa e foi como, vale, é esta canción. O sea, retrousa ali por onde vai. Sí, ela sí. Precisamente quería preguntarte porque o estilo, hombre, non podemos decir que é excesivamente diferente, pero sí que é un pouco máis tranquila. Para os seguidores da banda, como está sendo a acollida do novo? Maravillosa. Os nosos seguidores e as nosas seguidoras eu creo que coñecen moi ben que daqui da Ría é un grupo que canta dende o corazón, non? E que a letra ou as ideas que tentamos transmitir son o primordial. Entón, estes vaivens no estilo, estilísticos, creo que non los permiten ao 100%. De feito, incluso creo que moita xente o agradece. Hai de todo, claro. Ademais, é que a nós, chegados a este punto con máis de 20 anos de carreira, danos un pouco igual. Claro. Quero dicir, dentro das nosas limitacións a nivel técnico, se podemos levar a cabo un estilo ou outro e nos parece que é o que temos que facer, nós facémolo. Xa superamos a barreira de que somos un grupo desta etiqueta ou desta outra. Claro. Facemos o que nos sae e creo que o gañamos a pulso tamén. Tamén é certo que, xa o decía, sempre, bueno, tedes unhas letras, non? Sempre, pois, con certo contido, con pouso, entón sí que entendo que os fans entenden quen é daqui da Ría. Sí, eu creo que sí, que o entenden de sobra, que saben que é eso, que é música de corazón para transmitir unha mensaxe e que ás veces esa mensaxe casa mellor con un ritmo máis acelerado ou máis distorsionado e outras veces con un ritmo máis tranquilo, non? Esta canción saiu así, esta canción Sara aprobouna así, encantoulle así e así foi, porque o que che digo, hoxe en día xa non temos que mirar que estilo facemos ou deixamos de facer, facemos o que nos saia, o que ben boamente podemos e todo o que compuxemos ata agora conforma o que é o estilo de daqui da Ría. Como tes pensado levar ao directo a canción? Bueno, é unha canción que tal vez non admite todos os directos. É unha canción que
dependendo do contexto onde esteamos, pois é un festival no que tens que acelerar moito, ás veces só podes tocar 60 minutos, pois igual non entra, pero resulta que si é de día está Sara, que ela colaboraría, ou é máis familiar, pois igual sí. Entón, ímola levar defendendo a tal cual, como está, non vai haber unha adaptación, nin ningunha versión, en principio, desta canción. Xa se presentou, de feito, antes de lanzala no Festival Revenidas do 2025, este ano pasado. Entón serán días puntuais onde vexamos que paga a pena facelo, non? E funciona. Funciona. Pola vosa experiencia, non? Aquel día con xente escoitando a canción sin ter saído a canción, é dicir, por primeira vez na súa vida, había decenas, polo menos diante de min, decenas de persoas chorando. O sea, ou era moi mala e estaban chorando de angustia, ou creo que lles tocamos a patata, non? Bueno, eso está moi ben, está moi ben. En que momento estades traballando agora mesmo daqui da Ría? Estamos nun momento de composición dun novo traballo, con digamos, na segunda etapa, con moitísimas ideas desbotadas e outras moitísimas que van collendo forma e van camiñando, traballando con calma. A vida moderna fai que teñas que correr moito e que queiras, que te obligan, non? Casi a sacar constantemente música, e a nos iso non nos funciona porque non nos saen as cancións igual de ben en 3 días que en 3 meses. Claro. E, bueno, pois un pouco polo mesmo, non? Pois por todo o percorrido ata hoxe, creo que esa presa será para xente máis nova, pero nós temos que manter a calma e facer as cancións co agarimo de sempre. Entón, calculamos e pretendemos que a final de ano saia un novo traballo, entre as que estará esta canción, evidentemente, pero outras moitas novas que estamos facendo agora. Entre tanto, pois elexir ben os concertos que imos facer, bueno, entregarnos a tope a eles, pero tampouco facer unha xira moi extensa porque estamos centrados nisto agora. A xira máis extensa será, tal vez, para presentar o novo traballo o ano que ven. Falando destes concertos, cando imos poder ver a daqui da Ría nesta primavera-verano? Bueno, pois hai un feixe deles anunciados, outros que non se poden anunciar, pero imos facer moitos concertos na Galiza, é un ano de sair pouco fora, temos 4 ou 5 datas fora, 15 ou 20 por aquí. Polo tanto, a nivel galego visitaremos as 4 provincias, e, bueno, vai haber ocasión de vernos en varios lugares, non? Non podo evitar preguntar, como celtista namorado que eres, como ves o equipo noso Celta? Oxe. Bueno, en xeral é hoxe. Home, hoxe estamos grabando isto previa. Estamos vivindo unha previa ao partido co Friburgo. Obviamente o partido co Friburgo, eu xa non volvo a Nigrán, eu xa quedo aquí, e logo vou ao campo e confiando a tope en que podemos sacalo. O que estamos vivindo últimamente co Celta pois é maravilloso, creo, a nivel deportivo. Creo que temos un montón de xogadores da casa, que por fin temos un equipo feminino, creo que temos unha canteira maravillosa, un entrenador que sabe como facer, e sigue Iago Aspas aí, que eso é moi importante, polo tanto, moi ben. E incluso a nivel institucional creo que se melloraron moitas cousas con respecto a un par de anos atrás, e ir máis longe. Algúnha colaboración daqui da Ría Celta? Bueno, a ver, fixemos unha, xusto cando Mouriño, o presidente, estaba saindo, fixemos un concerto ali, e solicitamos unha serie de cambios no Celta, que de feito leváronse a cabo despois, pero tal vez non sentou moi ben. Entón, dende aquí, podemos volver algún día. Tendemos a man. Creo que todo o que pedíamos o fixéchedes, polo tanto estamos de acordo, e como dicides vos, xuntas somos máis fortes. Aquí estamos. Para rematar, Gabri, unha mensaxe dirixida aos fans, se queres mandar, bueno, pois eso. Pois nada, que son as mellores, que vos queremos moitísimo, e que se estamos aquí é por culpa vosa, e gracias a vos. Así que seguiremos tentando dar o mellor de nos mesmas e seguir na rúa, facendo ruido, reivindicando o que consideremos que temos que reivindicar e apoiando aos que veñen de novos por abaixo, medrando. Esquecíseme a última pregunta, agora que falas dos novos, como ves a nova mocidade activa, como chamamos sempre? Ben, unha época aí que pensei que estaba todo perdido e que
E simplemente pasou que eu deixaba de sair pola noite, de estar en certos ambientes, tamén incluso en manis e en asambleas, pensaba como que toda a xente nova é a que te chega ao teu teléfono, no? E ves que están un pouco alienados e que tal, e non é toda a xente nova, evidentemente. Hai moita xente que se está organizando, que está traballando, que está creando novas redes. A nivel musical creo que hai unha riqueza que nunca houbo a nivel galego. Sí que boten falta igual un pouco máis de crítica social en algúns estilos, pero bueno, creo que é a época. E nada, é a verdade que confío na mocidade activa do momento. Sí, señor. Moitísimas gracias, Gabri, por estarse connosco e moitísima sorte daqui da Ría. Moitas grazas a vos.